ecodirector de Galicia Digital, Antonio Giz, que tenga palabra en primeiro lugar. Ben, moitas gracias, bons días a todos, moitas gracias por estar aquí connosco. O proxecto Manuel Rodríguez López naceu hai un par de anos co obxectivo de dar a coñecer e de espallar toda a información de que dispoñemos sobre a vida e a obra deste grande escritor de Paradela, que nos definimos dentro do proxecto como emigrante galego, poeta obreiro, home bo e xeneroso. Este proxecto comezou co desenvolvemento dunha web onde recollemos toda esta información sobre a vida e a obra de Manuel Rodríguez López, que está toda esta información en galego, en castelán, en inglés e en catalán. Pretendíamos que fose unha das mellores webs existentes dedicadas a un escritor galego, que queremos telo conseguido. E ademais, desde este ano, nesa web están publicadas as obras completas en internet de Manuel Rodríguez López. O segundo paso deste proxecto foi a exposición itinerante que hoxe chega a Coruña e que aquí vos presentamos, 16 paneis nos que intentamos condensar toda esta información que xa estiveron percorrendo toda a xeografía galega e hoxe, gracias á Biblioteca da Coruña e gracias á súa directora, pois comezan aquí a súa andaina. A partir de agora, esta exposición irá a Cataluña para cumprir tamén con esa débeda que temos debida á ligazón que sempre na súa vida Manolo tivo con Cataluña. Ademais deso, xe temos outras dúas novidades que son, por unha parte, pois este folleto informativo que recolle íntegramente os 16 paneis da exposición, o que pretendemos precisamente que quen venga a visitar a exposición non só a vexa, sino que a poda levar consigo, que toda a información que nos disponemos de Manolo pois non simplemente estea reflexada de xeito estático nos paneis, sino que todo o mundo poida compartir. E por outra parte, temos tamén a antoloxía poética. Hai uns meses, cando presentamos esta exposición en Santiago de Compostela, falábamos da próxima publicación das obras completas de Manuel Rodríguez López, e precisamente don Xesús Alonso Montero nos dixo que, bueno, que a publicación das obras completas estaba moi ben, pero que sempre sería moito mellor publicar unha antoloxía que sería máis accesible e máis fácilmente difundible entre toda a poboación. Pois nos aceptamos a súa proposta ou aceptamos o seu reto. O traballo foi realmente sinxelo porque gran parte do traballo fixo é precisamente polo cal que estamos enormemente agradecidos e é unha honra para nós. Estas son as dúas publicacións que hoxe presentamos e que compartimos con todos vos como continuación deste proxecto para a lembranza de Manolo. Xa para rematar, pois nun dos poemas precisamente que aparece na antoloxía, en Xaniño, Manolo dicía a Xaniño: tes moi bons sentimentos, queres verme coroado, co triunfo e por miles de beizos declamado. Non percuro iso, podo cho xurar. Nos estamos convencidos de que Manolo non o percuraba, pero non si que o percuramos para él, porque estamos totalmente convencidos de que o merece e por iso seguiremos traballando dentro deste proxecto. Moitas gracias.